Xa hai data. O agardado programa do aventureiro Jesús Calleja sobre a Ribeira Sacra emitirase o vindeiro 15 de febreiro ás 11:20 da noite na canle televisiva 4. A nova tempada de Volando Boi comezou esta semana e eran moitos os que preguntaban dende o mes de xuño a data de emisión desta peza. A visita de Calleja causou bastante expectación entre parte dos veciños, tamén de Chantada, onde se desenvolveu unha parte da rodaxe deste programa. Foi a través do Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra que o televisivo chegou á zona para amosar o seu punto de vista arredor desta área. O helicóptero é o obxecto arredor do que xira este formato no que se descobren zonas do territorio español aos telespectadores a través das súas xentes, neste caso moitos adegueiros como a Chantadina, Esther Teijeiro ou representantes das novas xeracións e da cultura do viño. Lembren, o vindeiro 15 de febreiro, ás 11:20, na Canle 4.